Benvidos amigos, hoxe pola mañá atopei os pementos queimados pola xeada. Así que como xa non me fan falta os listóns que tiña reservado para eles, decidimos aproveitalos pois facendo unha taba para cortar o pan e non deixar toche de faragullas por aí. Vamos a ver. Trátase de un tabuleiro cunha superficie de corte constituído por unhos barrotes encastrados nos laterais. O tabuleiro de base, en este caso de M, e deixando un costado libre para vaciar as faragullas e restos de farinha. Agora imos a ver que nos fai falta para levar a cabo esta manualidade de hoxe. Pois o primeiro que necesitamos é un tabuleiro de 16 mm, xa sea de M, contrachapado ou un resto que teñades por ali, con medida de 35 por 25 cm. Tamén necesitaremos un listón de pino, se os topamos de 40 por 2 por 1,2, mellor se non cortámoslos nós, sempre que sean listos, que sean múltiples de 40, para poderlos cortar. É dicir, de 80 algo, de 120, de un 20 tantos, en fin, sempre múltiplos de 40 cm. Outros de 3,5 de ancho e dun 1,2 tamén de grosor. Desto necesitamos pois como 3, tamén sobre de 40 de largo, ou se son máis largos, xa sabedes que sean múltiplos de 40. Isto é para facer os laterais da tábua. Necesitaremos tamén unhos cravos sin cabeza de 8 por 25. Tamén nos fará falta cola branca e verniz de manualidades, así como lixa de gran 120 e un pouquiño de cera para tapar os buracos. Despois amosaremos tamén que existe unha posibilidad de que non o clavemos con un pouquiño de cunha cincha ou con unhas prensillas de cinta, pero verémoslo despois. A ver agora que apeiro necesitamos. E estas son as ferramentas que nos van a facer falta. Un par de prensillas. En caso de non cravalo, encolar os laterais, unha prensa de cinta. Un formón de 10 mm de ancho. Un martelo. Unhas tenazas. Un botador ou embutidor. Tamén unha caixa de ingletes. Por suposto, unha serra de cotilla. Unhos alicates e unha escadra e o metro, que é imprescindible sempre. Vamos á tarefa. Bueno, o primeiro que vamos a facer é fixar a caixa de ingletes ao banco, para que non se nos mova. E iso faremoslo cas dúas prensillas. Porque, ante todo, temos que ter sempre cuidado de fixar ben as caixas de ingletes ou o plano de traballo onde estemos traballando para non cortarnos. Ben, agora temos que cortar os barrotes que constituyen os laterais da tábua, pero sacaremos as medidas conforme o tabuleiro nos pida. É dicir, aquí temos que ter 32 menos 2 de longo interior, longo interior, porque vamos a ingletar, esta sería a medida interior. E aquí son 25. Bien, vamos a cortalos coa axuda da cotilla e da caixa
de ingletes. Fixámola ben, sempre na parte de diante da caixa de ingletes. Amarramos ca mao. Se non farades capaces de dominar, podes usar unha prensilla tamén, se se vos movese. E sin cargarme, solo co peso da ferramenta, procedemos a facer o inglete. Ben, agora, recordad, eran 32,2, 32 menos 2, perdón. Para non ter problemas na medición ca punta do metro, que sempre ten un milímetro de holgura para según se mida por afora ou según se mida por adentro, pois poñémolo no 10. Poñémolo no 10, en este caso daríamoslle 42 menos 10, 42 menos 2, que menos 10 son os 32 centímetros de medida. Trazamos ca escadra e sabemos que aquí é a línea donde ten que vir o corte. Levamos a caixa de ingletes, metemos a serra de costela e procedemos ben, xa teríamos o que o lateral central da taba. Agora necesitamos os costados, por así decilo, e este vamos a cortar a inglete, pero vamos a deixar longos, porque despois, para facer os encastres, necesitamos que sea un poquinho máis longo para que non nos rompa con tanta facilidade o facer o encastre, de acordo? Ben, vamos a aproveitar unha destas pezas, facemos, como repetimos a operación, se facemos o primeiro inglete, fixados, é importantísimo non facer forza, que vaya co seu propio peso, a ferramenta. É máis importante ainda que non se vos mova. Repito, en caso de que se vos movese, con unha prensilla amarrádelo á caixa de ingletes, que é máis cómodo. Ben, sabíamos que temos o costado feito, presentámolo frente ao tabuleiro e marcamos, pois dándolle un pouquinho máis de largo. Despois o cortaremos. Neste caso, sería a escuadra. Ben. E repetimos a operación co outro costado. Marcámolo aleatoriamente un pouquinho máis largo. Ben, agora teríamos costados e procederemos ao que se chama o reparto, é dicir, repartir os barrotes que farán a superficie de corte do pan, repartilos para facer unhos encastres, porque neste caso vamos a facer encastrados para que, primeiro, manteña unha holgura con respecto á taboa de poder limpar as migas, e segundo, porque encastrados non se nos move, non temos que andar clavando os barrotes, de acordo? Entón, o primeiro que facemos é ver cantos barrotes serían necesarios. E o que fixen é, con un barrote, facer unha estronca, é dicir, unha medida de separación que ven sendo, pois, de centímetro e medio aproximadamente, como ben podedes ver. Entón,
presentamos un barrote, otro barrote, otro barrote, y así sucesivamente. Y lo que vamos a hacer es marcar un dos costados, ir haciendo un trazo de donde correspondería un castre de ese barrote. Y con un lápiz bien afiado, cuidado que no sea, que no faga trazo gordo, pues vamos marcando. Ponemos otra vez, y así sucesivamente vamos marcando, pues, todos. Os barrotes. Se digo, normalmente, pues, 1,5, 12 milímetros, o sea, unha operación un poquinho sobre esa medida, sobre esa tolerancia. Muy bien. Bien, pues ahí terminaríamos, deixamos este anaco sin barrote, porque nos coincidiría o barrote moito na beira e pode nos romper con moita facilidade. E agora o que facemos é hermanalos, é dicir, collemos as dúas pezas, os dous costados, unímolos, facendo que o inglete quede exacto, un co outro. Con unha das prensillas, fixamos dos barrotes e ca escuadra, ca axuda da escuadra, trasladamos as marcas de un dos costados ao outro, co cual nos quedarían xa exactamente alineados, perfectamente alineados en consonancia. Facemos unha marca para distinguir os intervalos dos espazos onde vamos a encastrar o barrote. Donde facemos a marca, en este caso, sería donde temos que facer os encastres. E, repito, moi importante que o lápiz este moi ben afiado. Non nos convén que sea un trazo gordo, porque aquí é moi importante que o encastre salga bastante xustinho. Se o trazo é moi gordo, pois pode nos enganar á hora de facer o corte. A medida partimos sempre do inglete, non da parte de atrás, porque como cortábamos de maneira un pouquinho aleatoria, non nos sirve de referencia. Sempre do final do inglete. Ben, agora, o que vamos a facer é cortalos. Facer un encastre, primeiro marcamos a profundidade do corte, en este caso, a mitad do barrote que vamos a encastrar. Esta sería a profundidade, e que axuda, ben dun gramil ou ben dun do metro e unha regra, pois marcamos a profundidade. É dicir, agora cando fagamos o corte, teñen que chegar a esta raya, de acordo? Para que non se nos mova, pois podemos facer un par de craviños, e unimos as dúas barretas, porque temos que cortalas as dúas á vez, para que nos coincidan ben os cortes. E cando metamos o par de cravos, non nos metades na zona de corte, sempre por baixo da zona de corte, de acordo? Vamos a darle a volta á caixa de ingletes, porque como eu son diestro, eu corto a escuadro, que é o que vamos a usar para facer os encastres, me queda moi na punta, na parte esquerda, pois o que fago é darlle a volta para que me quede no lado direito. Os que seades zurdos, pois xa non tedes ese problema. Muy bien, como decíamos antes, aquí é moi importante, cando iniciamos o corte, deixar o trazo visto. Non leválo ca serrada.
serrá pola parte interior. Isto facémolo coa serra de costela porque é un corte de precisión. Entonces podríamos facer tamén cunha serra, pero como non todo o mundo ten acceso á serra, aparte de non ter os conocimentos, que é moi importante antes de usar unha máquina, ter uns conocimentos previos de como se debe actuar con esa máquina. Isto, como é pouco, pois podémoslo facer perfectamente á man. Fixádevos que é preferible que se vai un pouquinho máis abaixo o corto que a que nos quede escaso, non? Porque se nos queda escaso, despois rompa a fibra e pode romper a madeira por donde nós non queremos. Moi ben, acabamos os cortes, sacamos a caixa de ingletes, e agora o que vamos a facer é separalas para poder vaciar o encastrado. Pasamos para ambos lados a línea de profundidade. E agora, con un formón, o que facemos é mirar, fixadevos. Vamos a poñer o formón co bisel hacia fora, o corte apoiado na línea, apoiámolo aí perfectamente, logo o que facemos é levantalo e poñelo vertical. Un solo golpe. Ben, como vistes, xa saltou parte do encastre. Agora, non intentar saltalo sempre do mesmo lado, é dicir, golpear hasta que salga do outro lado, porque nos racharía a madeira. O que facemos é darlle a volta, facemos o mismo, pousamos aí no, na raya, levantamos. Ben, este encastre estaría listo para recibir o barrote correspondiente. Bueno, vamos a seguir vaciando todos os encastres. Facemos o mismo ca outra peza. E agora, mentre eu fago o vaciado desta peza, imos a ver o consello da semana. Hoxe o consello vai de limpar metales, candelabros, pois copas en este caso, en fin, calquer figurita ou calquer obxecto de metal. Para limpalos facilmente, o que necesitamos é auga moi quente, en cato este fervendo, retirada do lume, e botadalle un cazo de xabón en pó. Logo, sumerxemos as pezas metálicas como 2-3 minutos nesa auga quente e frotámolo, ao cabo de 2-3 minutos, sacámolo e frotámolo cun cepillo de dentes de cerda suave. En caso de que os metales foran ouro ou platino, en vez do cepillo de dente, usade unha gamuza. Veña, ata logo.
Bueno, pues ya tenemos todos los encastres feitos. Vamos a comprobar si están bien. Ponémoslos juntos. Muy bien. Pues ahora lo que tenemos que hacer es cortarlas de largo, las piezas de los costados que estaban, como recordaréis, un poquito grandes. Para eso presentamos la pieza central, comprobamos que los cortes estén bien, y lo que hacemos es marcar o longo con ayuda de la tabla, del tabuleiro. Ahora, ayudados de la escuadra, hacemos otro trazo a escuadro. Marcamos por arriba. Una vez más, cortámoslo con la tabla de envío. Ahora, con la ayuda de la lixa, lo que hacemos es sacar todas las rebabas y los trazos del lápiz. Pulimos también las cabezas para que no nos queden ahí las fibras rotas de madera. Y ahora cuando procedemos al armado. Bien, aquí tenemos dos posibilidades. La prensa de cinta. Bien, como no está al alcance de todo el mundo, inda que un fleje sí, un fleje de carraca o incluso podría ser un cordel, esta solución tenga gran ventaja de que no se nos verían los cravos. Lo que pasa es que como es un poquito lento, porque habría que esperar hasta que encolara la cola, nos vamos a hacer pues, con unos cravos para que veáis el producto ya rematado. Primero que vamos a hacer es aplicar la cola, tanto en los cortes como en los cantos de la tabla, del tabuleiro en este caso. Apuntaríamos un par de cravos. Con ayuda da pieza que encota nela, para que siempre comprobar que los cortes nos quedan exactos. Pues procedemos a cravarla. Siguiente paso pues sería esta pieza. Dame un par de craviños. Sería suficiente, o será suficiente en este caso. Para asegurar el conjunto. Y por último, otro remate. Recordade, lembrade, que solo lleva tres laterales. Un queda abierto para proceder o facilitar o vaciar la farina y las migas. Bien, si no nos juntase bien, podemos meter un pequeño clavillo aquí, pero con mucho cuidado, siempre fuera de la línea de profundidad de los encastres para que no nos, rompa. En este caso, si no lo necesita. Y ahora lo que nos queda pues, son los barrotes que ya teníamos previamente cortado de medida. Si colletes sus listos en barra, pues igual que la caixa de ingletes, marcada su longitud, cortádolos totalmente a escuadro. Bueno, pues ahora lo que vamos es encolarlas. Botamos un poquito de cola en cada uno de los encastres. Una gotilla nada más.
E agora procedemos a poñer os dous da beira. Vamos a controlar que nos queden igual voladizo por un lado que por outro. Ben. Ora que xa temos colocados os dous á mesma medida, pois o que facemos é ir colocando os outros e eses xa nos sirven de base para que nos queden todos alineados. Fixadvos agora a importancia que tiña de facer o encastre e marcar con un lápiz moi fino para que o encastre fora o máis axustado posible. Ora despaciño, damoslle un golpe para que nos queden todos encaixados. Só nos queda, pois o remate, un pouquiño de lixa para eliminar, como sempre, as rebabas e fibras da madeira que nos queden soltas. Yo barnizado, neste caso vamos a usar un barniz en spray de manualidades. Podemos lle dar un par de mans. Agora sería cuestión de deixar secar e repetirlle outra man. De acordo? Ben, agora vamos, embutimos os cravos e vamos a tapar con cera, unha cera o máis aproximada ao cor da madeira para darlle un pouquinho de curiosidade. E ca mesma só nos queda sacar o pan. Que boa pinta ten. Bueno, pois non hai mal que por ben non veña. Como decía o dito dos maiores, xa que non teño pimentos, pois a falta de pan, faragullas van. E as faragullas, pois van aquí. Isto agora con un pouquinho de queixo ainda melloraría moito. Isto recordo unha anécdota do exército americano na que estaba a discutir un sarxento de cociña con dous cociñeiros. O sarxento decía: a sal é a reina dos sabores. E os cociñeiros decían: todo é mellorable. É moi ben, señor Sabrotó, dixo o sarxento, se todo é mellorable, como melloraría vostede o sabor da sal? Responderon os cociñeiros: pois, moi fácil, basta con espolvoreala por encima de un bo filete. Así que vou a ver se me topo o filete. Ata a semana que ven.